A Pobra sortea 2.400 euros en vales de compra para as ceas de Nadal. Os participantes deberán mercar na Praza de Abastos para acceder ao sorteo con premios de ata 400 euros. Os veciños da Pobra do Caramiñal poderán levar unha cea de Noiteboa ou Aninovo de balde. O Concello, na liña do programa Volta ao Nadal, voltan as Caramiñas, sorteará un importe por valor dunha cea navideña entre os clientes da praza. Nunha época onde moitas familias se reúnen na mesa, o Concello ofrece estes sorteos con diferentes premios. O primeiro deles será de 400 euros, os dos segundos de 200 e os 4 terceiros de 100. Un total de 2.400 euros a repartir só por facer compras no mercado municipal por un valor superior aos 10 euros. Nestas datas gústanos moito a todas as persoas, a todas as familias, disfrutar do que tanto a noite boa ou disfrutar o fin de ano arredor dunha mesa. Por outra banda, estamos aquí na Praza de Abastos, que é o típico exemplo do comercio de proximidade, donde temos un trato moi cercano con todos os clientes e tamén moi bo produto. Por eso, imos poñer en marcha unha campaña donde imos a sortear o produto para as ceas de noite boa e de Nadal. Mercando a partir de 10 euros de compra, pois os placeiros darán un boleto que despois a xente premiada lle permitirá comprar ese produto de calidade, ese produto, como decimos nós, kilómetro cero, para disfrutar ben na súa cea de Noiteboa ou ben na súa cea de Nadal. Por cada 10 euros de compra repartiránse boletos en forma de caramiña. Deberase cubrir con nome, apelidos e teléfono de contacto para depositar nas urnas da instalación municipal. A campaña abrangue dos días 2 ao 21 de decembro e o sorteo realizarase o 23. A principal diferencia co ano pasado é o aumento de premiados, froito dos bons resultados entre os veciños. Esta campaña vai estar vixente entre os días 2 e 21 de decembro e vanse dar boletos por cada 10 euros de compra. Neses boletos as persoas participantes teñen que poñer nome, apelidos e un teléfono e os sorteos van ter lugar nos días 16 e 21 de decembro para gastar o que son as caramiñas que toquen como premio nas ceas de Noiteboa e de Noitevella. A diferencia que ten é que este ano incrementamos o número de premiados, porque nos decía os placeiros que o que había que dinamizar moito máis, que a xente lle gustaba, que a xente acababa pedindo o que son os seus boletos, que querían cansear as caramiñas e polo tanto decidimos que se iba sendo hora que íbamos facer un maior esforzo que era orzamentario e íbamos a aumentar o que é o número de premiados.